Bos días a todos e a todas. Señor Balseiro, me parece tremendo que un responsable político do Partido Popular se indigne por como xestiona a atractiva grada esquerdas as súas intervencións no pleno e nas comisións e como decide tratar os temas nesta Cámara. E que ao mesmo tempo vostede non se indigne formando parte da dirección do partido de que vostedes teñan dous diputados imputados, un presidente amigo de narcotraficantes, unha portavoz que non pode exercer porque todos sabemos que a súa forma de traballar é a través do teléfono intentando conseguir favores e regalos de la hostia. Por tanto, cando hai indignación sería bo que fora por as cousas importantes. O igual que debería usted estar indignado por a incapacidade do Partido Popular de defender a pesca galega. Porque hoxe o que se debate aquí é como unha vez máis o Partido Popular e os gobernos do Partido Popular deixen na estancada e afunden o sector. E vostedes, en decembro do ano pasado, aplaudían o grande acordo con Portugal para a xestión conxunta e o plan de explotación. E eu que refrendo as palabras do compañero do BNG sobre o tema dos fines de semana, temos que decir que esta semana se acaba de confirmar que Portugal vai a exercer esa capacidade que ten de quedarse do 70% da cuota da sardiña e o consumo do Estado con 30%. Pero claro, resulta que cando vostedes negociaron ese plan de explotación consulto con Portugal, o que non dixeron os pescadores é que se non había acordo sería a posibilidade de implantar as cuotas que teñen a Unión Europea, que era 70% para Portugal e 30% para o Estado español. Que Estado estaría disposto a negociar e perder cuota para os seus pescadores se de antemano a Unión Europea se dice que se non hai acordo, esa vai a ser a cuota para o conxunto de Portugal? Portugal lles dá unha lección de negociación, pero lamentable que non é a primeira vez, nin a segunda, nin a terceira. Cada vez que os gobernos do Partido Popular teñen que negociar capacidades de pesca para a nosa flota, que casualidade, a flota galega sempre sae perdendo. E por iso, nos o que decimos é que nunha vez por todas vostedes teñen que deixarse de negociar para este sector e terán que dunha vez por todas planificar dunha forma concreta quen ten que sentarse nestas negociacións. E nos creemos que, igual que se fixe en Portugal e por eso teñe máis capacidade de pesca que nos, en Galicia ten que, cuanto antes, configurarse unha comisión da sardiña na que estén compostas, dende logo, pola Administración Autonómica, pero tamén por científicos, por conserveiros e por traballadores do mar, armadores e mariñeiros dos barcos que saen a esa pesquería. Porque se non somos capaces de facer isto, é moi probable que ante a situación dramática do stock da sardiña e desa pescaría, a Unión Europea acabe decidindo pechar esta pesquería. E vostedes mirando para outro lado, vostedes aplaudindo un acordo en decembro que permite que agora os pescadores portugueses sean os primeiros en chegar aos mercados os luns, porque poden pescar en fin de semana, ainda que non comercializar, pero sí que chegan antes que os nosos mariñeiros e os pescadores, porque cando non están no mercado, os nosos mariñeiros comezan a súa faena. E, en segundo lugar, vostedes permitiron empezar a negociar un acordo conxunto cando a premisa dese acordo era que, se non hai acordo, sae beneficiado Portugal. Por lo tanto, xa sabemos como se senta un a negociar cando sabe que, se non chega un acordo, vai a sair beneficiado. Me gustaría que explicase esas cousas e non veña aquí a sobrevolar sobre as actuacións dos demais e a facer comentarios de texto do que decimos os demais e non da súa inutilidade, incapacidade para xestionar acordos beneficiosos para a nosa flota. O Partido Popular ten a pesca galega tradicional no corredor da morte. Se non somos capaces de cambiar a política pesqueira do Partido Popular e da Unión Europea, estamos condenados á desaparición. E iso que vostedes teñen que decir ao conxunto da flota do noso país. Porque vostedes forman parte dese lobby que en Europa está desexando eliminar a pesca tradicional do noso país. Ese lobby que ten plantexado os ollos nas nosas costas para situar as nosas costas como elementos donde instalar grandes piscifactorías que acaben con toda a biodiversidade e que simplemente engorden as contas de resultados das grandes empresas multinacionais. E iso que vostedes non ten, porque non é casualidade que sempre seamos perdendo. Non é casualidade que os mariñeiros teñan os peores salarios de décadas. Non é casualidade que moitos tiveran que abandonar este oficio porque non lles dá para sobrevivir. Vostedes queren botar a xente do mar porque o que queren é utilizar as nosas rías como se fosen grandes polígonos industriais para os seus amigos e a concentración de capital. Por iso espero que nos deu algunha explicación de como é posible que un acorde que vostedes aplaudiron en novembro e decembro do ano pasado signifique agora o final para a pesquería da sardiña para os mariñeiros galegos. Mais nada e moitas gracias.